E no Nadal non faltan as sobremesas. Na hospedería de San Martiño Pinario, en Santiago, xa abriu o mercado de doces de Mosteiro. Podemos elixir entre máis de 200 especialidades elaboradas artesanalmente por monxas de 35 conventos de toda España. A visita á despensa da hospedería de San Martiño Pinario xa constitúe unha experiencia en si mesma pola súa ubicación e singularidade arquitectónica, pero nestas datas ten un aliciente pros máis larpeiros, o mercado de doces de convento. Unha oportunidade única de poder acceder a dúcias de especialidades de repostería, elaboradas seguindo receitas ancestrais e de xeito artesanal por relixiosas de 35 conventos de toda España. Non é un proceso industrial, é un proceso artesanal e eu creo que ainda por riba feito con moito cariño, ademais. Entonces, bueno, eso notase no sabor, que son produtos que son bastante complicados de atopar en outro sitio. E por iso é difícil elexir entre as 200 referencias de turróns, xemas, polvoróns ou mazapáns, pero hai sabores que xa teñen adeptos, como os panetones das Clarisas de San Xosé de Vilar das Tres, de Ourense, que se agotan cada ano, ou as atrevidas mesturas dos míticos torreznos de Soria con doces típicos de Nadal. Bueno, que é unha mezcla de sabores moi interesante. E despois, bueno, típico tamén os licores, mermeladas, pero bueno, ahora mismo, sobre todo, polvoróns, os mazapáns e os panetones son, digamos, un pouco produto estrela. Hai clientes fiéis e outros que veñen experimentar coa idea tamén de axudar á supervivencia das congregacións religiosas. Vino anunciado, vamos, que agora veño a velo e despois á tarde virei ca miña filla a comprar. En principio, porque suele ser unha boa repostería e a segunda parte por axudar. Parece unha exposición moi completa, con moitas variedades de pastas e moita cousa, a verdade é que está moi ben. Durante todo o ano teñen a venda ademais licores, aceites, marmeladas ou especias elaboradas nos conventos. Nos próximos días habilitarán a venda online de todos os produtos, pero acudir á tenda ten ademais o aliciente de poder visitar o Belén, que estará aberto ao público nuns días.